¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V. Se llamaba Francisco Javier Romero y era miembro de los Riazor Blues. Este aficionado del Deportivo de A Coruña moría ayer, como seguro que ya saben, en aguas del río Manzanares tras ser apuñalado, golpeado y tirado al río por miembros de la Peña Radical del Atlético de Madrid. Marina Cabegato, muy buenas noches. Estamos ante un incidente gravísimo que en las últimas horas ha abierto un intenso debate que veremos en qué queda, aunque vamos primero a por la última hora. ¿Cuándo está previsto que regrese a Coruña el cadáver de Jimmy? Será el martes, Fernanda, pero la autopsia ya confirma que Jimmy murió por un golpe de una barra de hierro en la cabeza. El ultra del Depor también padeció de una fuerte hipotermia por los minutos que pasó en las frías aguas del río Manzanares, pero fue el traumatismo cráneoencefálico que provocó su muerte. Su cuerpo será trasladado, como decíamos, mañana martes a Coruña. Jimmy será velado en el tanatorio Albia y su cuerpo se quedará en el cementerio de Feans. Hoy el Deportivo ya ha afirmado que sí alertó a la policía de que al menos un bus de los Riazor Blues viajaba a Madrid, y también hemos sabido que entre los objetos requisados a los participantes figuran una navaja, 2 petardos, una bengala, 2 guías de madera de 2 metros, 6 palos y, por ejemplo, 10 tubos de aluminio. Fernando. Bueno, hablamos, como decíamos, de un aficionado del Depor, un miembro de los Riazor Blues, concretamente de la sección de los Suaves. ¿Quién era Jimmy, Marina? Francisco Javier Romero Taboada, era conocido como Jimmy, tenía 43 años, pertenecía, como decías, a Los Suaves, a la sección Los Suaves de Riazor Blues, la más radical y violenta de la hinchada deportivista. Tenía antecedentes judiciales, había sido detenido en 9 ocasiones. Hablamos de delitos por tráfico de drogas y también otros episodios relacionados con enfrentamientos entre hinchadas radicales y robos. Él vivía en A Coruña y tenía 2 hijos, uno de 4 años y otro de 19. Hoy Radio Voz entrevistaba a un amigo suyo. Él nos contaba que la pelea ya estaba programada. El lunes pasado veníamos en el 11 de allá, de la Grela, de la clase, y me comentó que sí, que bueno, que estaba harto, ¿no?, ya de tanta multa de juzgado por culpa de las multas que les metían en los partidos, ¿no?, cuando iban a los partidos, y que bueno, que no sé, me comentó que habían quedado por WhatsApp en Madrid con los del Atlético y tal, pero que yo no le presté importancia, ¿no?, a la cosa. Bueno, pues una entrevista que realizaban nuestros compañeros de Radio Voz a un amigo de Jimmy que dice que tuvo una conversación con él en la que Jimmy le decía que habían quedado por WhatsApp con determinadas personas, bueno, esa jornada que ya todos sabemos cómo ha acabado. Como decía, un incidente muy grave con un muerto y 21 detenidos que ha abierto algunos interrogantes en las últimas horas, incógnitas que esta noche vamos a poner encima de la mesa, Marina. Vamos a intentar, Fernanda, hoy contestar a algunas preguntas. Por ejemplo, ¿quién fue el responsable de vender las entradas a los Riazor Blues? ¿El club sabía o no sabía que este grupo ultra iba a asistir el partido? Y en el caso de que lo supiera, lo comunicaron al Atlético de Madrid. Y si no, ¿por qué no lo hicieron? Y si lo hicieron, ¿por qué el Atlético de Madrid no se hizo cargo del problema? Quedan también por clarificar qué se hará a partir de ahora. ¿Los clubes de fútbol tomarán o no tomarán medidas? ¿Serán medidas duras y contundentes contra los hinchas ultra, tal y como lo hicieron, por ejemplo, Madrid y el Barça, así como otros equipos internacionales? Muchas preguntas, Fernanda, que intentaremos contestar esta noche aquí en el programa. Bueno, pues estamos hablando de una realidad, la de la violencia asociada al mundo del fútbol, que ha generado mucha literatura y mucha investigación también. Hay un periodista gallego, para más señas, que trabaja con el seudónimo de Antonio Salas, que se ha infiltrado en grupos diversos, incluidos algunos grupos radicales asociados a los clubes de fútbol, en concreto al que estaba vinculado de una forma muy específica al Real Madrid. Vamos a hablar con él esta noche, pero Antonio Salas ha dicho cosas como estas. Sí, claro que están organizados. A la salida del estadio se juntan en grupos de 4, 5, 6 personas para comenzar lo que ellos llaman la caza. Yo estuve con ellos cazando aficionados de los Osasuna, por ejemplo. Después del partido nos juntábamos todos los ultras para hacer de las calles más próximas al Bernabéu un campo de batalla. Sus presas preferidas son los aficionados de la hinchada rival. Pero tampoco están a salvo los gays, inmigrantes o los negros.
Bueno, Antonio Salas, que vive una temporada infiltrado en los Ultrasur, ese grupo radical vinculado al Real Madrid. Tuco Cerviño, muy buenas noches. Buenas noches. Pido un titular, nada más, que tenemos mucho programa por delante. Sobre esta cuestión, bueno, pues unha enorme desgracia, a necesidade de tomar medidas moi serias para que, unha vez máis, non se volva a repetir. Ernesto Sánchez Son Pomo, muy bastante buenas noches. escéptico. Ernesto, Buenas titular, noches. a ver si entendemos venga el concepto de titular. Pues nada, un drama más consentido por todos. Por este lado, Francisco Espiñeira. Pues para mí una tragedia que se bordea cada semana y que ha tocado, esta vez con la mala suerte que le haya tocado seguir del Deportivo. Carlos Emerís, moi boa noite. Hola, boa noite. Pois eu, hai un atraco en Vigo venres, non hai chalecos antibalas, hai unha persoa que morre asesinada en Madrid e parece que había un aviso previo, non está a policía. Eu pregunto que fai o ministro do Interior salvo meter centos de policías para botar a xente das casas. Non sei que fai a policía salvo o señor ministro do Interior salvo poñerlle medallas á Virxe, se pensa que o que invocación os santos e a Virxe, a xente vai estar protegida, pero algo debería facer. Gonzalo Trenor, muy buenas noches. Sí, pues hombre, yo mi mayor rechazo y repugna incluso a aquellos que utilizan un contexto de ocio para convertirlo pues en un acto de enfrentamiento, de pelea y que hemos visto ahora pues cuáles son las graves consecuencias que puede acarrear, ¿no? Bueno, vamos a hablar de este asunto en el transcurso del programa de esta noche. La muerte de este aficionado del Deportivo de A Coruña ha trastocado nuestros planes. Hoy teníamos un compromiso que vamos a aplazar hasta mañana. Hemos mantenido muchas entrevistas con decenas, digo bien, de personas vinculadas al Sergas que, como vienen denunciando desde hace unos días en este programa, en Vía V, suscriben contratos por un día o contratos por hora. Ya saben, esa modalidad contractual que, desde el punto de vista de la Administración, de la Consellería de Sanidad, representan una auténtica excepción. A ver si esto que ustedes van a ver creen que es una excepción. Tengo varios contratos que justifican que hemos sido contratados durante años por solo un día. É unha vida laboral que nós non podemos manipular e que non vamos a consentir que nos digan que somos os mentireiros. Contrato de largo, le llamamos a 15 días, desfilando por todo el hospital, pasando de un área de pediatría a un área de cirugía vascular. Si te niegas, ya sabes lo que te queda. Yo soy madre, tengo un hijo, yo vivo pegada a un teléfono. Bueno, vidas laborales de decenas de folios son algunas realidades que hoy hemos compartido con afectados por este tipo de contratos que está realizando el Sergas y que mañana detallaremos de forma minuciosa. Hablaremos también en el programa esta noche de elecciones municipales, esos comicios que tantísima expectación están creando como consecuencia de la irrupción de Podemos en el mapa político español, y Marina también en el de la mayor parte de las ciudades gallegas. La mayoría absoluta va a estar carísima a partir de ahora. El efecto Podemos, Fernanda, hace que las mayorías absolutas puedan pasar a la historia en los ayuntamientos de las ciudades gallegas. El único que conseguiría más de la mitad de los votos sería el nacionalista Lores en Pontevedra. En las demás ciudades el mapa político cambiaría. El PP perdería la mayoría absoluta en A Coruña, Ferrol y Santiago. En Lugo y Ourense, debacle del PSOE, quien tendría que pactar si quisiera gobernar. Los socialistas encuentran su único balón de oxígeno. En Vigo no hay mayoría, pero repiten como primera fuerza, mientras que el PP se desploma hasta los 8 ediles. En prácticamente todas las ciudades, Fernanda, Podemos se sitúa como tercera fuerza. Bueno, como decimos, Podemos, un partido todavía sin candidatos, sin rostros conocidos aquí en Galicia, que se cuela con estrépito dentro del mapa municipal. Ángel García Seoane, moi boa noite. Que tal, boa noite. Alcalde do Concello de Oleiros, imos falar de moitas cousas, pero por que cree que tanta xente está comprando o discurso de Podemos? Bueno, eu creo que sobran razóns en este país para comprar o discurso de Podemos. Eu podo decir porque en Oleiros levamos o proceso de Podemos pois 30 anos. É dicir, non se inventa nada tampouco. A máis, bueno, se dá a circunstancia que vimos do mismo sitio. Eu tamén estaba no Partido Comunista en aquel entonces, despois apareceu Izquierda Unida, bueno, pois vimos do mismo lugar, non? E, por tanto, nos aplicamos en Oleiros esas campañas de comunista, fidelista, castrista, bueno, todo aquilo para desprestixiarme, non? Que non pudera gobernar en Oleiros e atentar continuamente contra o noso grupo, que fomos un grupo independente desde o ano 79, bueno, todo eso sufrín. Eu xe podo dicir
que temos un exemplo, o digo porque estou convencido delo, temos un exemplo que é singular, se non é único, é singular en Galicia. Non? A vida en Oleiros é outra vida distinta, é unha vida máis amable, é unha vida de moitos servicios, de moitas actividades sociais, culturais, etc. En Oleiros, eso que lle chaman eles casta, pois eu tuve que loitar contra esa xente. Eu non lles vou chamar casta, pero todas estas, voulle chamar peor, algunhas mafias que existían cando entrei no Concello. Pero mafias que trataban de actuar contra vostede, por Mafias que incluso chegaron a queimarme o coche. Mafias que me chegaban á ventana e lle petaban na ventana do entresuelo da miña vivenda cando eu andaba tocando a miña muller e os meus fillos. Un xa sufriu moito como para saber. Por tanto, todo este tema de o que nos acabamos de publicar un libro, que o que leo o libro vai ver que Podemos non dice nada. Non estou contra Podemos, quede claro. Pero que non é novo. Creo que hai razóns máis que suficientes. Estamos vivindo nun país donde o atraco é a modalidade desde dentro, non? Os que rouban os bancos, pois, ao final, pois, os collen, os matan, pero resulta que aquí se rouba desde dentro, a maquinaria, toda a administración pública, e aquí non vai nin a cárcel, aquí o asalto, como se dice. Tiñamos moitas excusas para convocar a este programa a Ángel García Seoane, pero hai unha moi recente que ten que ver con unha operación xudicial, a denominada Operación Z. Temos falado moito desa operación neste programa, esa investigación xudicial para tratar de determinar que se fixo con cartos públicos, en teoría, destinados a cursos de formación para desempregados. Na práctica parece que eses fondos foron a outro tipo de actividades. Cal é a sorpresa? Bueno, que gran parte do que se está investigando nestes momentos por parte desa xuíza coruñesa foi denunciado en torno ao ano 2010 por Ángel García Seoane. Marina Cabegato, que sucedeu aqueles anos? Fue a finales, Fernanda, del año 2010 que Ángel García Seoane denunció ante la Fiscalía irregularidades en los cursos de formación subvencionados por la Xunta. Les envió un documento en el que demostraba cómo el Ayuntamiento de Oleiros a él solo se le había concedido en aquel año 114.000 euros y 2 cursos de formación, mientras que las empresas de Gerardo Crespo, afines al PP, recibían más de 1 millón de euros para un total de 24 cursos. Esto decían en el escrito enviado el 9 de noviembre a la Fiscalía. Solicitamos que la Fiscalía investigue esta forma de proceder de la Consellería de Traballo y Benestar, dado que, como se puede ver, dedica gran parte de los recursos que tiene para la concesión de subvenciones para financiar proyectos de ayuntamientos y empresarios amigos, sin destinar dichos recursos a aquellos ayuntamientos con mayor número de desempleados. Pero la Fiscalía decidió archivar el caso y el alcalde lo llevó a la Unión Europea y al Ministerio de Trabajo. Le contestó la secretaria de Estado de Empleo remitiéndose a una auditoría llevada a cabo por PricewaterhouseCoopers. A tenor de dicho informe, en el que se ponen de manifiesto las conclusiones de la auditoría llevada a cabo por PwC en relación a los sistemas de gestión y control. Esta unidad administradora entiende que no se han producido malas prácticas ni fraude alguno en el reparto de las subvenciones. Así que, Fernanda, ni la Xunta, ni la Fiscalía, ni la Unión Europea, ni el Ministerio de Trabajo. Bueno, pues parte dese expediente chamativo, tendo en conta que se presentaron denuncias en todas as instancias que consideraron no seu momento que non había ningún problema con eses cursos. Que pasou, alcalde? Por que 4 anos despois ou 5 anos despois parece que sí que hai problemas? Bueno, o problema nace aí, nace na denuncia nosa. Aquí ahora todo o mundo dice, denuncié yo, nadie se denunciou. Nos denunciamos este feito e cando nos denunciamos este feito se acercan ao Concello de Oleiros no 2011, se acercan porque a prensa lle había divulgado, entón había persoas que sentiron medo. Supostos traballadores da empresa, do señor Crespo, 2 persoas me vieron a ver, unha muller e un home por separado. Un me veu dicir, oye, alcalde, mira, que eu non teño nada que ver con isto, que estades aí denunciando, non sei que, pero eu teño que decir que realmente a mí me obligaban a firmar por unha cantidade e eu percibí outra. Eu dixo, bueno, daquela ti eres o mismo delincuente que o que está facendo eso. Pero mire, eu tiña que vivir, eu tiña, bueno, me dou as súas disculpas. Ele veu ali e dixe, pois mira, o que ten que facer vostede é ir á policía ou xulgado de guardia a denunciar isto. E logo veu tamén unha muller a decir que lle pasaba máis do mesmo, que estaba traballando nunha empresa onde lle facían firmar porque cobraba un diñeiro e que non percibía, non? E que había unhas irregularidades e me dicía, o que vostede denunciou é certo. Entonces, esas persoas, me imagino que se fala de que hubo algunhas persoas que se dirixiron, traballadores, bueno, pois, nos, de todos modos, seguimos, ca nosa teima, non? Porque aquilo nos parecía moi grave. Dalí uns días, despois de abrirse estouche falando xa de xulio do 2011. Do 2011, xa estaba o proceso en marcha. E, bueno, pois, a nós se nos había maltratado, porque había unha costume que cada vez que entraba un goberno distinto, en a Xunta de Galicia,
distinto por épocas, non? Pois a nós nos acaban os cursos. Porque, claro, non lle demos cursos a Oleiros porque Oleiros fai campaña, fai non sei que, fai as cousas ben e non nos interesa. Entonces, como naquel momento se presentaba o campeón, non? Pois ao presentarse o campeón había que eliminarlle a... O campeón quen é? Era Pablo Cobián. Entonces, bueno, pois había que facer a campaña en contra nosa. Pero nos pasou, fíjate, que non hai inspeccións. Sí que hai inspeccións. A nós desde o ano 89, desde o ano 1989, todos os anos se nos fan inspeccións. Para que os cursos cumplan os requisitos... Pero veña a mirarnos con lupa, claro. Pero veñen ca lupa como polvos. Hai xente que si inspeccionan e xente que non inspecciona. Claro, claro. Non se pode decir, como estou vendo eu estes días todos atrás, de que non se inspecciona. É mentira, non se inspeccionará a que non queres inspeccionar. Pero a nós se nos inspeccionou sempre, de arriba a baixo. Pero fíjate que unha vez a conselleira Manuela Besteiro fixo o mismo que había feito na actualidade no 2010 a Consellería do PP, non? Bueno, pois naquel momento a señora Manuela Besteiro nos elimina os cursos e tamén colle e lle los dá a quen lle dá a gana. A nós ningún. Nos tiñamos un centro creado que ten 7 personas en plantilla. Nós non facemos, estamos preocupados co tema do paro, de que a xente das pequenas empresas, dos emprendedores, temos xente por orientalos, non? Bueno, pois, a señora consellera nos saca aquilo, me vou a unha asamblea que fai en Santiago para vender os cursos, dicían que iban dar a palabra aos alcaldes, eu iba ali, resulta que non me dan a palabra porque lle dixeron que viño o alcalde de Oleiros moi cabreado, e que non lle había que dar palabra a ningún alcalde, no salón de actos. Bueno, pois eu me acordo que fixeron un número tremendo, porque estaba con tal cabreo que subín correndo, cando se marchaba a consellera, subí un estrado, saltei e dixen que había que atenderme, que eu iba ali para que se me explicara por que se me retiraban. Bueno, teño que decir en honor a esta muller, que colleu, conselleira en este caso, non? Colleu, con todo o público que estaba ali, todos os alcaldes, sindicatos, colleu e dixo, bueno, dada esta petición, eu vou facer unha proposta, ter unha reunión cun representante de cada partido político, incluído o alcalde de Oleiros como independiente, máis os sindicatos. Fixe unha reunión, mira se había inspeccións. Fixe unha reunión que lle puxo os colores na cara a todo Dios, menos a nós. Eu, cando acabou a reunión, lle dixen, consellera, e Oleiros que? E dixen, non, con Oleiros nos equivocamos, ten vostede 3 cursos máis. Ten a sensación, porque isto que se está dicindo nestes días, que os chanchullos, enténdaseme ben ca expresión, que os cursos de formación para desempregados son habituais? Bueno, os chanchullos, eu veño denunciando isto por moitos anos. Eu levei ao Parlamento, en unha ocasión, levei ao Parlamento documentación, e tamén a levei cando foi desto. Non só mandei a Europa. Eu fui unha oficina do PSOE, estuve co señor Pachi Vázquez, e fui a oficina do BNG, que despois o BNG sí sacou o tema no Parlamento, sí sacou, e máis fuches a Emerich, eu entreguei toda a documentación que levaba para demostrar que o que estábamos dicindo era certo, e que había que parar eso, que había que parar a corrupción que estaba vendo, que había que parar o reparto a dedo dos cartos que non se sabía onde iban. Sí, se sabía, claro que se sabía, non? A onde iban? E que ademais non iban aos bolsillos, e non aos traballadores. Pero isto é moi grave, porque estamos falando dun diñeiro que o dá a Comunidade Europea para a xente que está no paro, para formar a traballadores. Había outra cantidad de diñeiro moi importante que se daba, é un tema que se daba aos concellos para contratar parados. Bueno, pois ti pásmate que lle dan, naquele mismo ano, lle dan ao Concello de Moeche 142.000 euros para 72 parados e nos dan 114 para 1932. Está ben, a proporción. Pero tes outros 383.000 a Dumbría ou a Carnota. Bueno, é que é tremendo, non? Quer dicir que era unha cousa de roubar cartos tan descarada que iba sendo hora que unha xuíza lle puxera coto a tanto ladronicio neste país. Decía antes que nesa reunión convocada pola exconselleira Manuela López Besteiro, vostede montou, non sei cal foi a expresión que utilizou, un lío, creo que dixo, cando chegou ali. Non, quería centrarme agora nesa forma particular que vostede ten de facer política. Se lle parece, imos ver un perfil de Ángel García Soane, un pouco tamén a partir dese libro que efectivamente presentaban a semana pasada, que ten que ver, bueno, pues, cas cousas que ten feito en Oleiros. Imos velo.
Le llaman el alcalde rojo, pero gobierna el ayuntamiento con mayor renta per cápita de Galicia. Ha estado 13 veces con Fidel Castro, alguna de la mano del popular Manuel Fraga, al que dice respetar, no como al socialista Emilio Pérez Touriño, de quien asegura que no le recibió ni una sola vez en sus 4 años como presidente. Hablamos de Ángel García Seoane, un alcalde que antes que político fue músico en una orquesta. Gelo se define a sí mismo como republicano, castrista y antiimperialista. El callejero de Oleiros lo demuestra. Rúa Emiliano Zapata, calle Dolores Ibarruri, Parque José Martí. Y por si quedaban dudas, una estatua del Che Guevara de 8 metros de altura que vino a inaugurar un hijo del mismísimo guerrillero. Sus formas particulares vienen de lejos. Su costumbre de realizar envíos sui generis comenzó durante su época de líder vecinal en los años 70. Cansado de denunciar irregularidades urbanísticas, envió su última misiva al gobernador civil de A Coruña, escrita en papel de lija, para evitar, decía, que su mensaje siguiese el mismo innoble curso que los anteriores. Años después enviaría una cuerda con un nudo de ahorcado a un alto cargo del Opus Dei en respuesta a una burlona corbata que previamente había recibido de él. Otro extraño presente le llegó en 1998 de parte de un ministro enfadado porque el concello no autorizaba el desguace de un barco encallado en su costa. El miembro del gobierno, aseguran, envió una gorra y un cinto militar. El ayuntamiento respondió con un excremento de perro bien envuelto en papel de regalo. Pero las enemistades de García Seoane cruzan fronteras. En 2004 generó un importante conflicto diplomático con Israel al llenar los paneles informativos de Oleiros de mensajes contra Ariel Sharon, al que ya había dedicado unas polémicas camisetas. Tiempo antes fueron los Estados Unidos los criticados en prendas patrocinadas por el ayuntamiento. Así las cosas, no es raro que se diga que Gelo ha sido investigado por la CIA y por el CSID. El regidor tampoco tiene problema en ridiculizar a las autoridades patrias. Si la Xunta no le inaugura un centro de día, lo hace él, con muñegotes incluidos. Y si no le mantienen adecuadamente una rotonda, saca a pasear a la ministra de Fomento con un particular cortacésped. Un estilo peculiar con el que lleva gobernando desde 1985, con un paréntesis de 6 años y un día durante los que estuvo inhabilitado por prevaricación. Una pena de la que no le salvó un indulto porque, asegura, el propio Abel Caballero en persona lo impidió. Bueno, como vemos, non ten moito problema en decir o que pensa, independentemente de a quen teña enfrente. Falábamos ao principio desta conversa de Podemos, unha das cousas que Podemos está reivindicando é que as ideoloxías, no sentido clásico da palabra, bueno, pues están mortas, por decirlo así, e que nestes momentos o debate ten que ver entre o vello e o novo. Vostede, que recibiu moitas etiquetas, algunhas das cales aparecían nese vídeo, ideolóxicamente, onde se situaría? Eu estou na esquerda. Eu sempre estuve na esquerda. O meu líder é Fidel Castro. Non teño ningún problema en dicilo, hasta que me morra o meu líder. Por qué? Porque fun a Cuba e vin os nenos máis libres do mundo, donde nadie lles pega, donde están cuidadísimos, donde están educados. Vin os vellos, círculos de ancianos que despois eu montei en Oleiros, en todos os pueblos. Eu vin un montón de cousas en Cuba maravillosas. Cuba ten outros problemas. Pero sigue sendo vixente isto? Cuba ten moitos problemas porque aínda ahora que Europa quere abrir a porta porque a cerrar a Aznar, cando eu saquei as camisetas esa, fora porque Aznar nos telediarios da primeira cadena, detrás salía a bandeira de Estados Unidos. Por que en España teño que ter a bandeira de Estados Unidos vendo o telediario detrás do locutor? E iso era, se vos acordades, era unha constante. Entón, un día, nunha comida con os médicos, estaban chungueándose de min, de algún modo, non? De rojo e non sei que, por o tema de Aznar, eu, nunha servilleta da comida, que era de papel, pois pintei o que naquel momento me saliu. Un rollo de papel higiénico, ca bandeira de Estados Unidos, non para usar. Non? Úsame. Sí. Ese era o lema. Pero veña tamén por aquela política que Aznar levaba desastrosa, non? Con Cuba. Cuba é un país amigo, Cuba é un país hermán. En Cuba somos o único país do mundo, eu recorrí 29 países, é o único país de fala hispana donde nos aprecian de maravilla os españoles, donde nos queren. E ademais os españoles encima chamanlles gallegos a todos. Sí, bueno, Cuba eu me sentín en Cuba como na miña casa, unha xente culta, amable, con moitos problemas, pero non claro, general. Pero, alcalde, de verdad que sigue pensando que nestes momentos ese sistema vixente ou os Castro terían que ter dado un pequeno cambio cara a democracia? Ahora mismo están falando que reformas sobre temas de humanismo. Pero, vamos a ver, pero o goberno de España non ten relación en este momento con China. Pois en China sigue pegándose o tiro na nuca na plaza. Pero de que estamos a falar? Cara, pasa que hai intereses económicos, hai riquezas, como calquer outro país. Igual que cando eu fun a Libia,
e fora Fraga tamén, non? Eu iba a Libia para que Libia comprara a Galicia produtos e Fraga se brindou aquelo. Fraga era un home inteligente, era un político de Estado. En aquel momento de crisis, Fraga entendeu que era bo abrirlle a porta ás fábricas de conservas, ás fábricas de agua mineral, bueno, de un montón de... E, bueno, en aquel momento foi ali. Pero, claro, cando eu fui terrorista, non sei que, non sei canto. Cando foi Aznar, non era terrorista, incluso lle regalou un cabalo a Gaddafi. Sí. É que é tremendo. Aquí depende de quen sea a persoa, o interlocutor, non? Depende de quen sea o interlocutor. Pero sigue considerando que as ideoloxías están vicentes ou pensa como Podemos que nestes momentos o discurso ten que ver co vello e co novo? As ideoloxías, neste momento, algúns que falan delas, as teñen polos suelos. Se non hai ideoloxías, mal lle vai ir a democracia. Ten que haber ideoloxías, a ideoloxía é un proxecto político, unha forma de ver que é o que queres para a sociedade. É un proxecto, non? É que está cargado de ideoloxía. Iso é o que hai que levar adiante. E lamentablemente, moitos grupos deste país, e máis os que máis arriba están, olvidaron totalmente o compromiso, non? Olvidaron totalmente. Está petando na porta de Gelo García Seoane xente, por exemplo, de Alternativa Galega de Esquerdas, ou xente de Podemos, ou xente das famosas mareas? Están facendo as veiras? Eu me levo moi ben con moita xente, e teño amigos en xente do bloque que os aprecio demais, dos que algúns non queren ver. Eu os respeto e os quero, ademais. Con que se identifica máis? Eu non son nacionalista, eu son internacionalista. Pero hai xente no bloque que eu admiro e que respeto. O que era dirixente e que se foi. Beiras? No, Beiras ainda está por aí. Vamos... Anxo Quintana. Podeu pegar, hombre. Paco Rodríguez. Bueno. Paco Rodríguez creo que non marchou, Non, que non marchou. Digo que deixou a primeira... Eu a Paco o admiro por a súa integridade, polo seu pensamento. Hai moita xente que non. Pero Paco é coherente co que fai. El dice o que dice... Pero da oferta política que non é alternativa. Que hai en Galicia... Eu teño unha relación moi boa ca xente da Nova, pero moi boa. Pero que tuven? Eu intentei sempre ter boa relación con toda a esquerda. Eu sempre intentei, e tamén intentei ser dialogante ca dereita. De feito, eu tuve unha relación moi cordial, tremendamente cordial, con Manuel Fraga Iribarne. Pero tremendamente cordial. A min Fraga me chamaba a Xunta, e se non me recibía un conselleiro, chamaba a presidencia, e a min se me recibía. Chamaba e me dicía, ten usted a tal hora, tal... Isto non me pasou con Touriño, que foi un excomunista, non? Por certo, militante comigo naquela época, no partido, na época dos 70. Pois a min Touriño non me recibiu nunca. Pero é que Ricardo Varela, que estaba no tema dos cursos, tampouco me recibiu nunca. Pero de que estamos a falar? E Feijóo, que tiña Fraga que non ten Feijóo? Bueno, creo que hai un abismo. Con todos os respetos ao presidente actual. Fraga era un home de Estado. De dereitas, nunca o negou, nunca se ocultou, pero era un home de Estado. Feijóo, non lle falta moito para chegar a ese tema, non? Entende que esa xente que non entenda, pois esa defensa, de algún xeito que fai da figura de Fraga? Que non entenda, me importa pouco. Eu creo que dixen aquí moitas cousas hoxe que algún diría, se estuvera calado, isto lle vai sacar votos. Non, porque entonces non quero os votos. Eu quero ser como son, non? E que a xente me valore como son. Eu sou unha persona que respeto a todo o mundo. E de feito, fíjate, en Oleiros, nós non ganamos, non sacamos a maioría nestas eleccións pasadas despois de estar pasando a travesía sete veces en minoría, que é tremendo gobernar en minoría, non? E nós, nestas eleccións últimas, a nós nos votou un importante sector que vota a dereita en España. Ciudadanos que viven felices en Oleiros e que saben que se veñen os deles, menuda desfeita, non? Porque non hai máis que ver por aí a Galicia, darse unha volta cun coche ir por Galicia e ver o que pasou nas vilas. Claro, cantas veces tivo que contestar ou que explicar mesmo a medios de comunicación internacionais, como The Sunday Times, por exemplo, que creo que ano pasado por estas alturas estivo o seu corresponsal comendo con vostede. Cantas veces tivo que explicar como é posible que ese concello, cun alcalde deste perfil, que ten a famosa estatua do Che nesa famosa rotonda, vivan en Oleiros algunhas das rentas máis altas deste país? Eu creo que porque son inteligentes. É que unha cousa é ser rico ou adinerado, eu creo que rico só é o que ten saúde, non? Pero os adinerados tamén os hai inteligentes. E hai persoas que non roubaron a nadie e que teñen os traballos moi bons. Altos profesionales, ingenieros, médicos, etc., que están vivindo en Oleiros, eligiron Oleiros, e ao mellor son votantes, que non todos, son votantes da dereita porque por costume ou polo que fora, ou por familia,
pero que claro, chegaron a Oleiros e viron o paraíso. O sea, hai xente que vota o PP Viron nas... o paraíso en relación con outros sitios. E dice, como, yo non me quero ir del paraíso, e a máis quero que estén estos aquí arreglando o Hai paraíso. xente que vota o PP nas xerais e que vota alternativa nas municipais? Sí. Eu calculo sobre uns 1.500. O noso gran electorado provén do PSOE. Hubo unhas eleccións que coincidiron as municipales cas europeas. E aí pudemos ver quen nos votaba. Entonces, a masa máis grande de votos nosa provén de xente que votaba nas generales PSOE. A segunda era xente que votaba Bloque. E a terceira era xente que votaba o Partido Popular. E a partir dese momento nos sacamos claro a quen estábamos representando. E eu, ademais, sendo unha persona de esquerdas, eu sempre tremendamente respetuoso con calquer persona, Eu non son creyente, pero teño unha familia católica. Miña irmán chegou a ser, como se dice, catequista. Que pasa? É que teño que andar mordendo a todo o mundo. No, cada un pensa... Eu deixei de pensar así porque eu andaba na orquesta e vía, cando os curas íbamos a tocar a alzar, e oía cada rollo, e isto que ten que ver ca religión, non? Con Franco ainda, con Franco. Pero cada rollo en que sentido? Os rollos que lanzaban sobre los rojos. Claro, eu era rojo. Non, eu estaba tocando a batería, pero era rojo, estaba ali, e oía yo cura aquilo, e un día fixen un escándalo, e o jefe da orquesta dixo, Gelo, se volves a facer, non podes seguir na orquesta que nos sacan o chollo. Non? Fíjate... Que significa ser rojo, alcalde? No, é que ser rojo é ser de esquerdas. Era así, estaba definido así, non? Ou polo menos a dereita, sempre para definir un de esquerda de rojo. Nestes momentos sigue sendo un rojo vostede, supoño? Eu sigo sendo un rojo. Claro, que significa ser rojo? O significa ser honrado. Pero non hai xente de dereita honrada? Sí, pero ti me dices un rojo. O da dereita que se defende... O revés, pongo yo o revés. Non hai rojos ladróns? Sí, eu denunciei moitos. Eu algún que levanto o puño e lle cortaba o puño. Sí. Algún que levanto o puño e lle cortaba o puño. Hai un montón de cacos que están desprestigiando a política. Os grandes partidos, tanto PP como PSOE, ou fan limpieza pero a fondo na casa, ou poden ir pensando en desaparecer porque ou a xente tolea, e daquela xa non creen nada, pero por que ahora está a ola de Podemos? Porque a xente está cansa de ver tanto ladronicio, tanto descrédito, tanto cambiar de... ¿Cómo se pode dicir? No, viñan algúns che dicen estos días, no, es que los que llevan mucho tiempo. No, estes todos da oposición púnica levaban unha legislatura, os de Santiago, nin eso, levaban 2 anos. Se chegan a levar 4, xa non quede nin o campanario da catedral. Vostede foi... Vostede, alcalde, foi... Claro, o tema é que, imagínate, non é un tema de tempo, é un tema de personas, é un tema de honradez, de capacidad, de entrega, de amor aquelo, a pueblo, nese pueblo que ti vives. Estou falando de alcaldes, non? A ese pueblo, o que ti queres para ese pueblo, para os teus fillos, para os teus netos, para os demais. Pois a ver, dígame, de rojo, para que a xente moi nova que está máis confusa con isto das ideoloxías, que significa? Díxome, honrado, que máis? Que significa ser rojo? Honrado, capaz, con proxecto, quererlle a sociedade, querer traballar pola sociedade, non? Porque nós, por exemplo, agora, nas listas, que fixemos unhas asambleas, non me pode aparecer un calquera a presentarse na lista alternativa. Donde estuvo vostede antes? Eu estuve na Asociación de Veciños tal, estuve no Club de Fútbol tal, estuve na... Claro, antes estuvo dedicado ao pueblo. Hai que dedicarse ao pueblo, non servirse do pueblo. E na política, na actualidade, ou nos partidos políticos collen o máis bonito, o da familia máis tal, ou non sei que, e así lles vai. E así lles vai. Non elixen as persoas válidas, as honradas, as capaces, as que sinten, as que queren levar o proxecto adiante. Elixen a calquera que quere que lles dá votos. E así está o patio. Hai unha absoluta sensación nestes momentos en España de que a política está corrupta ou que hai moita xente que se dedica á política que ten un problema de corrupción e que utiliza os fondos públicos para cousas que non se deben. Podería haber quen diga que vostede foi condenado, que foi inhabilitado pola xustiza. Quería falar deso. No. É que non se pode dicir... É que o alcalde estuvo separado por prevaricación. Roubou, porque iso é o que me fan os meus enemigos. No, o único alcalde de España, creo que o único ciudadano deste país, que sacaron de gobernar na alcaldía, non que o sentenciaron, por limpiar unha playa de Vinsereu. Porque eu que fui unha playa de Santa Cristina foi sacar unhas pedras que un ciudadano que tiña unha caseta que non era del, que era do Estado, que estaba utilizando privativamente. Na miña sentencia se dice que a caseta era privada e que eu ao sacar as pedras da playa o mar lle afectaba a súa propiedade e que lle podía tirar a caseta. Na miña sentencia, 3 días despois, en outra sentencia, outro xuez indudablemente, dice, la caseta es del Estado, tírese la caseta.
Pero a mí me botaron fora porque saquei unhas pedras que supostamente iban facer o mar. O mar iba a facer daño. Pero entón, que dice? Que a 6 anos e un Xustiza día. equivocouse por que foi sentenciado dese xeito? Bueno, pois sería moi longo aquí. E igual teño outra sentencia máis. Non, pero que se digo o que penso, manda truco. Pero si che vou dicir unha parte do que penso. Pero normalmente digo que pensa. Naquel momento, todos deseaban que eu non estuviera no Ayuntamiento de Oleiros. Entonces, naquel momento, se iba a aprobar un plan novo. Se iba a aprobar o segundo plan de urbanismo de Oleiros. Eu molestaba, porque se aprobaba un segundo plan de urbanismo, entón xa Oleiros iba a quedar como está quedando, non? Consagrado, con progreso, con ordenación, con espacios públicos, ca costa protexida. O que había era un montón de especuladores por atrás, amigos de políticos e outras hierbas. E outras hierbas. O sea, que todos se confabularon. Mira, hubo un juez, Cabana Gancedo, me parece que chamaban, un señor xuiz, que nas moitas sentencias que botou sobre Oleiros, dunha forma ou outra, non, cando denuncian veciños, nunha delas que me perseguían os de San Crisa, a sociedade que era dueña da playa de Santa Cristina, bueno, pois, ese xuez chega a concluir na súa que son unha persona que está sendo perseguida judicialmente por determinados elementos, tal. Tuvo unha sentencia de un home honesto, de un xuez que os hai moitos xueces e xueces honestos. Eu me topei con moitos. Con moitos. Pero tamén hai xueces que non son tan honestos. O sea, cree que ten moitos enemigos vostede? O que ese meu enemigo é o seu problema. Eu non son enemigo de nadie. Eu teño unha cousa de boa, que digo o que penso e quedo totalmente relajado. Hai unha guerra... Hai quen dice, no, yo me pongo a escuchar ópera e me relajo. No, eu me relajo dicindo o que penso. Non? E despois quedo totalmente... sin actitud Pero sempre digo que pensa, sempre digo que pensa. Sempre digo que penso. E me leva sempre digo que penso e me leva costado moito. Me leva costado moito. Pero digo o que penso. Pois dígame o que pensa desto, porque falamos da sensibilidade que hai nestes momentos como consecuencia da crise económica, da utilización dos cartos de todos, e vostede tamén foi moi criticado pola utilización do coche oficial. Non foi criticado por eso, non? No, sí, o PP agora sacou aí atrás que iba a piscina. A piscina, sí. Pues claro, que parece que me collían na casa e iba a piscina. Eu teño un horario. Eu me dedico en corpo e alma ao Concello. En corpo e alma. E os veciños o saben. Eu teño un horario que vou das 10 da mañán ás 3 da tarde ao Concello. E teño un horario que das 7:30 da tarde ás 12:30 da noite ao Concello. Eu dentro desa actividade que fago, eu son deportista nato. Eu fixen deporte desde neno, menos fútbol, como calquer deporte. E bueno, e cando salgo e me levo para casa, me deixa ali e me levo para casa. Fago esa hora de gimnasia, 3/4 de hora, e me vou para casa. E a tarde, nunca na vida usei o coche, eu podo usar o coche pola tarde, sin ningún problema. Na vida nadie me vería no coche oficial. Na vida nadie me vería no coche oficial. Eu recorro Oleiros, corredoiras, camiños. Claro, cando despois me chaman a radio e sí, aquela pedra que estaba ali, sí, o marco que estaba no outro lado. A xente se... Por que? Porque vou. Pero co meu coche. Por tanto... Vai exportar o modelo de alternativa? Os modelos non son exportables. O resto non, porque creo que sí que hai unha certa pretensión. Vostede ten dito que polo menos na bisbarra que lle gustaría que ese modelo tivera algún tipo de continuidade ou non. Hai modelos, vamos a ver, o noso modelo se pode copiar. Se pode copiar. Facelo como nós, ao mellor é difícil. Porque que necesitaría outro gelo? Non, necesitaría xente, non gelo. Gelo non é gelo. Gelo é a cabeza visible dun proxecto. Alguén cree que si Gelo fora solo que estaba en Oleiros, podría ser Oleiros o qué? Eu primeiro me preocupei de ter un corpo de funcionarios de maravilla. Pero a alternativa podería existir sin Gelo? Sí, claro que sí. Eu intentarei que a alternativa, porque este vai ser o meu último, a miña última presentación. Eu me sinto xoven, bastante xoven. Hai nos por aí que están lles caendo os pantalóns e andan por aí de alcaldes e de diputados e senadores que os jubilan a todos por aí adiante, non? Pois eu me sinto xoven, pero creo que, que chegou un momento que eu vou a dedicarlle este tempo para plasmar en Oleiros, a ultimar a política a través de, para cando cheguen, que non me destrocen as poucas zonas que quedan aínda vírgenes de Oleiros, non? Entonces, protexelas dunha forma que non poidan, porque aprobar un plan en Oleiros, eu creo que non se vai aprobar na vida máis. Na vida máis, porque un plan hai que dedicarlle moito tempo, moito cariño, ser moi honrado, porque es la hostia, ¿no? Es la hostia, ¿no? Entonces, claro, hai que ser moi honrado. Por que non hai plans por aí diante? Porque non se poñen de acordo, porque, a ver, canto che toca a ti, canto che toca a ti, canto che toca a outro. Temos a comarca da Coruña que non hai un plan. Non hai un plan de urbanismo. E o que hai de Culleredo é do ano 76. A ver, pues estamos falando de urbanismo, estamos falando... Salda tuvo maioría. No, che estou contestando... Sí, no, sí, estamos falando de urbanismo, precisamente urbanismo
hai un certo consenso en considerar que foi un dos problemas vencellados á corrupción da clase política. Vostede, en todos estes anos, non recibiu ningunha oferta por parte de ningunha constructora, promotora inmobiliaria que lle ofreceu cousas a cambio de... Porque xa me conocían. E un día apareceu un sinvergüenza, entrou con unha disculpa entrou na alcaldía. Entón se senta, e daquela dice, mire, eu realmente dixen que viña isto, pero eu viña... E abrín a ventana, e dixe, por onde queres salir? Por aí ou por aí? Polo balcón, a tirar que lle ofrecía algo para que se lle adjudicara algo. A min, cando non era alcalde ni nada parecido, cando era presidente da Asociación de Veciños de Perillo, no ano 1978, me puxeron dentro da miña casa, dúas persoas que entraron a visitarme, me puxeron 3 millóns de pesetas daquel entonces, sendo presidente da Asociación de Veciños. Para que? A cambio de que? Había unha loita contra unhas discotecas e contra unhos edificios que nós tiñemos denunciado nos tribunales, para que retirara. Dixo, hombre, salgan o mismo, arrende aquí que... O sea, esas dúas ocasións, nada máis, ninguén máis foi a tentalo. A min, no, porque non pode mirar a min eso. E o noso urbanismo, nada máis, non é un urbanismo especulativo. O noso urbanismo é de baixa densidade. Un urbanismo que as queixas que había, e moita xente non nos votou, porque entendían que, bueno, é que baixo é unha, baixo 2 plantas máximo, non sei... Bueno, non entendían. E non entendían que había que urbanizar, e non entendían que había que deixar zonas verdes, zonas escolares. Nós temos un patrimonio inmenso logrado a través do urbanismo. Non ten nadie en España. Vamos a facer un libro co urbanismo, perdón, co patrimonio que se adquirido do urbanismo, que é millonario. Estamos falando de máis de 1 millón de metros cuadrados en zonas verdes. Estamos falando de unha cantidad de suelo, de dotacións para uso público, tanto deportivas como escolares, tremenda. Bueno, estamos falando, está recoñecendo esas dúas ocasións nas que intentaron tentalo, pero ten a sensación de que, bueno, pois nos concellos en xeral houbo moitos problemas deste tipo, moitos alcaldes tentados por promotores inmobiliarios? Estou convencido de que hai un ladronicio tremendo polo país. O sea, hai un problema de corrupción estructural... Pero fíjate, Fernanda, que non hai urbanismo. En moitos sitios non interesa o urbanismo. A mí me veu ver un día un señor de Sada, unha señora, chorando, e mire que eu lindo aí con oleiro, non sei que, en Sada tal, non me deixan facer, e agora me veu, infórmeme usted, porque me veu un concejal e me dice que a parcela non vale para nada e que me dá un piso no centro de Sada. E dixenlle, como, non vale para nada, lle dá un piso no centro de Sada? Dixe, meto na casa e cando teñe dentro da casa, chama a Guardia Civil e diga que ten un ladrón dentro da casa. Claro, como lle vas comprar unha finca, non? A finca valía para facer 3 ou 4 chalés. Era un concellal. Bueno, pois aquí hai xente que coñece moi ben... Da época de... Hai xente que coñece moi ben o noso convidado desta noite, empezando por Fran Espiñeira, delegado de La Voz de Galicia na Coruña, que ten unha relación profesional, lóxicamente, con o noso convidado. Adiante. Sí, bueno, veo que has traído muchos vecinos de Oleiros hoy aquí para intimidar, pero... No, yo le conozco profesionalmente desde hace 25 años y puedo decir que sí que es cierto que es una de esas personas con las que da gusto hablar, porque cuando tenemos broncas, que las tenemos de vez en cuando, porque él obviamente también tiene sus opiniones sobre el periodismo, pues no ha faltado el día que no se haya descolgado el teléfono y no se haya puesto, ¿no? Que eso también es justo reconocerlo, porque hay muchos otros a los que les cuesta. Él no tiene móvil, que es una de esas curiosidades que para estar en el siglo XXI pues es chocante, pero sí que es cierto que habitualmente pues podemos ir hablando con él y eso, más allá de las diferencias que hay sobre temas pues que para la comarca él puede tener un punto de vista diferente a otros alcaldes o incluso a otras personas, pues es evidente que sí que tenemos una buena relación. A mí me gustaría retomar una de las preguntas que te ha hecho Fernanda y que creo que te has escapado un poco, que es el tema de exportar el modelo a la comarca. Es decir, hay una institución que está claramente en discusión, que es la Diputación, donde cada vez son más las voces que se alzan pues reclamando pues casi la desaparición, ¿no? Y sin embargo, contrariamente a eso, tú planteas una alternativa donde has vuelto a recuperar ese modelo de alternativa a los vecinos, en ampliarlo al partido judicial, incluso a algunos otros municipios, como ya pasó a mediados de la década de los 90. No sé en qué punto está eso, si lo mantienes en pie, si el objetivo sigue siendo entrar en la Diputación y si crees que eso pues le daría mayor prestigio a Oleiros o por qué quieres entrar. Vamos a ver, eu non quero entrar na Diputación. ¿No? Quero que alguén entre na Diputación. Eu, aínda que fora o responsable máximo do grupo, eu non estou falando de que entrara alguén da alternativa dos veciños dentro da Diputación. Por qué? As Diputacións son un organismo que están para servir os concellos, para atender os concellos. E os cartos que veñen do Estado hai que distribuirlos en programas, non a dedo.
non? Os meus lle dou e os outros lle saco. Eso é así, e por tanto está regulado, ningún presidente pode facer... Se fixeron antes e se fan agora. Eso fixeron todos, non se salva ni Jesucristo, porque cando están gobernando dicen eliminar ou non eliminar a Diputación, e cando gobernan o contrario, non? Iso é... Pero cando nós estamos falando ahora de que a Diputación ten unha maioría de 3, non? Na provincia de Coruña. Que dicir, se perde 3 diputados, a Diputación, o PP perdería o goberno. Sí. Tal como está neste momento as mareas, os ríos, todo o que hai por aí, pois, porque claro, se a marea fora unha, cun nome solo, non? Pero pode ser, aínda pode ser. Pero é que eu vexo difícil, porque eu sei de política, levo moitos anos, eu son político, eu presumo de ser político. A mí non me avergüenza nadie que me llame político. Soy unha persona honrada e soy político, non? Por tanto, orgulloso de ser político. Pero o que non pode ser é que haya este cúmulo de, ahora 50 grupos. No, si se agrupan, neste caso, se hubiera unha agrupación de todos os grupos que están pola esquerda, ainda están a tempo, non? A esquerda do PSOE, non? Si se agruparan, porque o PSOE vai ter unha pérdida de concejales segura, non? Entón, que pasa? O PSOE vai ganar na Diputación máis diputados. Pero se agruparan, a Alternativa estaría disposta a entrar nese grupo, digamos? No, nós non vamos a entrar nese grupo e digo por qué. Eu me vou morrer como son, non? Pero non quita de que eu vaya, eu o día 13 estou en Monforte de Lemos para formar unhos señores que queren formar unha candidatura. Eu vou a Monforte de Lemos para darlles o meu respaldo e dicirlles que é posible gobernar desde a independencia dunha candidatura. Carai, a Monforte, que longe, non había sitios máis cerca? No, me chamaron. No, quero dicir que se vai a Monforte, o millor tamén ir a Sada, claro. Me chamaron de Bergondo, me chamaron de Culleredo, dous grupos distintos, me chamaron de Arteixo, me chamaron de Cambre. Por tanto, nós neste momento estamos planteando sí. Que pasa? Que eu non lle quero facer daño a ningún grupo neste momento pola esquerda, porque se facemos 50 grupos e dividimos o voto, pois mal lle vai ir. Ahora, se non se poñen de acordo, eu teño claro que o mellor sí que a Alternativa se podía chegar a presentar na comarca da Coruña, non en outro sitio, na comarca da Coruña. Bueno, decíamos ¿Solo que... Partido Judicial de la Coruña o tamén Partido Judicial de Betanzos? No, Partido Judicial de la Coruña. Bueno, decíamos que nuestro compañero Fran Espiñeira, bueno, pues lleva años conociendo a Ángel García Seoane como consecuencia de su trabajo en La Voz de Galicia, pero hay más gente en esta mesa que conocen a Ángel García Seoane desde hace tiempo. Vamos a ver algunas de las referencias que creo que aparecen en el libro. Vamos a ver. O PSOE de Galicia tiña un desmedido afán de rematar políticamente con García Seoane, pensando que o Concello caería nas súas mans como maná caído do ceo. Era considerado como un gran no traseiro. Non se pode tolerar cousas como que Carlos Aymerich veña a dicir que me enriquezo ilícitamente. Un descarado como ese, un vividor político, non pode xulgarme a min. Bueno, cousas que ten dito o alcalde e que non sei se mantén. Vamos a ver, matizar o de Carlos. Antes, cando Carlos tuvo, creo que non estuvo acertado, cando o Bloque estaba con nós no goberno municipal, non xa, pero digo, a miña, creo que non estuvo acertado por chegaron a unha reunión onde se iba a falar se seguían ou non con nós no goberno. Eles se dixeron cousas moi graves sobre a miña persona, naquela campaña basura que naceu da man do PSOE, por certo. Que decían cousas como? Aquela campaña de seis, o que me levou aos tribunales 6 anos outra vez, sin que a xueza resolvera, non? 6 anos sacándome a pelexa, non? Imputado, sacándome a pelexa sin haber roubado un chavo, sin haber feito ninguna falcatrua, e resulta que unha campaña difamatoria que saliu o que fixo o remexido era o compañeiro del, non? De Cerviño, e quen estaba despois, quen se sumou, foi un periodista de Santiago, que era xudeu, estaba o tema de Sarón polo medio, e despois se foron a un periódico de aquí da Coruña, primeiro empezaron unha ABC, e logo tal. Aquela campaña odiosa, o máis grave que me pasou na miña vida, porque sou unha persona honrada e sufrir aquelo que sufrín foi miserable, totalmente miserable, pois se lle ocurre un día que ven a Aymerich nesa reunión e dice, bueno, é que isto, se o río sona, non sei se te acordas da frase, agua, bueno, igual, agua leva, ou peor, ainda encima peor, algo, daquela dixe, bueno, pois se seguides con esta postura, eu me vou levantar, está aí fora a prensa, se seguides con esta postura, cando eu salga, se seguides con esta postura, vos voto fora do goberno, e así fora. A ver. No, vamos ver. Eu, en primeiro lugar... Tienes veciño de Oleiros, por certo. Eu son veciño de Santa Cristina, sí, nos edificios de Grumosa, como Gelo creo que sabe, porque Gelo está hasta as 12 da noite no Concello e sabe vida e milagros de todo o mundo, non? Onde vivimos, onde estamos asociados, o
onde levamos os nenos, etc. Bueno, é un animal político no bon sentido. Eu creo que Gelo, cando estivo inhabilitado, se Gelo estivo inhabilitado, creo que outros alcaldes da comarca deberían entón estar condenados a traballos forzados, verdade? Ningún deles foi condenado, pero iso non quita para que haxa cousas que francamente non son como elas contan, non? Efectivamente, en Oleiros hai un modelo urbanístico, e hai un modelo urbanístico, unha cultura urbanística, porque houbo un primeiro alcalde nacionalista, Xosé Lois Martínez, que foi o que impulsou un plan xeral que fixo que Oleiros fose unha excepción con relación ao que acontecía no resto da comarca. É certo que se loitou contra certas mafias, pero tamén é certo que hai certos constructores de cabeceira do Concello de Oleiros. Podo dar nomes, Freijeiro Mato, que neste momento, no Maxi, esa parcela, verdade, onde estaba o Maxi en Santa Cruz, agora vaise facer un hotel que vai ter máis de 20 metros de altura, até a cornisa 18 metros. Sí, sí. Bueno, pois aí a xente está dicindo, oiga, recuperemos este espazo, verdade, para a cidadanía. Podemos decir que cando hai formas, verdade, porque ese libro que acaba de sair aí, eu vou non recibir na miña casa como veciño de Oleiros, e resulta que eu vou pagar cos meus impostos ese libro. O sea, que supostamente ese libro é unha historia de Oleiros escrita polo señor García Seoane que van pagar todos os veciños de Oleiros, eu tamén cos meus impostos. Pois, francamente, se o señor Seoane, ou a Alternativa dos Veciños, quere publicar ese libro, ten que pagalo cos seus cartos e non gastar 25.000 euros do Concello, tamén meus como veciño de Oleiros que pago os seus impostos, niso. Pero podemos poñer podemos poñer bastantes outros exemplos, non? Como funciona a radio municipal, o carnaval, ou se di, no, Podemos está en Oleiros. Bueno, Podemos en Oleiros, supoño que Podemos non estará de acordo con que se reduza a reserva de vivenda protexida nun 70% como se acaba de acordar en Oleiros. Coa posición do BNG, co voto a favor de Alternativa e tamén co apoio de outras forzas políticas. Pero, por decir o que pasou naquela reunión. Sí, veña, rematando. Naquela reunión había un pleno extraordinario que se ia celebrar na fábrica en Oleiros. Eu era membro do bloque en Oleiros, tivemos unha reunión antes con Gelo, lembro que ele estaba sentado nesa sala na que hai unha foto do Che, non, unha foto, non, unha especie de mosaico así. E a casa de Fidel. E cando chegamos había dous montes de carpetas, non? Nun lado, dicía, bueno, isto todo é o que teño de Luís Vázquez. Bueno, pois mira, Luís Vázquez era o portavoz do PSOE, nós non temos un acordo de coalición co PSOE. Non poña man no lume por Luís Vázquez, pero non vimos falar diso. E outro era, pois, en fin, as propiedades de Gelo, non sei. E cando íbamos pola finca número 20 ou 25, bueno, pois, en fin, nós en ningún momento dixemos, eu non dixen, que se enriquecer ilícitamente ou non. Eu o que digo, con independencia de que as cousas podan ser lícitas, ilícitas, delito ou non, que hai cousas que en política que nos, desde logo, nunca as practiquei, nin penso que debamos estar coaligados con quen as practica. Por exemplo, concreta, bueno, pois, por exemplo, é moi lícito que alguén que non é alcalde pois teña unha finca, verdade, en sociedade con outra persoa. Con outra persoa que se dedica á construción, que é unha actividade empresarial moi digna e moi lícita. Pero eu creo que éticamente iso a min non me gusta. A min non me gusta. E xa digo, nin eu nin o BNG denunciou a ninguén, porque non é a nosa forma. A ver, alcalde, veña, pero hai moitas cousas. Hai cousas que non... Este tipo de políticos son os que non poden estar na política. Os difamadores, os políticos, porque está dicindo aquí, está volvendo a difamar. Está volvendo a difamar. Cando dice que, si déxame falar, que te deixe falar. Cando ti falas de que Martínez fixo o primeiro plan xeral, é mentira. O primeiro plan xeral o fixemos nós como oficina de planeamento, eu era comunista, e a oficina de planeamento eran comunistas de Madrid, que viñan de Madrid, e o fixemos os comunistas en Oleiros. Martínez era o alcalde, e deixou de ser alcalde, o primer ano, seguiu co título, pero sin ser alcalde. E Martínez levei no xudgado eu, no hotel de Santa Cruz, que estaba ao lado da playa, frente ao Pote, bueno, pois, tiña un documento donde el, cando era alcalde, había reservado para facer os edificios, para dar ao baixo de 2 alturas aquel edificio, se reservaba que el tiña que facer os edificios. Isto é real, está no xudgado, xa foi xudgado e tuveron que pagar, por certo, 21 millón de pesetas, porque obliguei a tirar o edificio que era unha parte ilegal. Este era o Martínez que dice el, non? É o que fixe as obras na zona verde da universidade, e no aparcamento da universidade, e que se archivou por certo expediente. Pero claro, é amigo de la cuerda, non? Es amigo de la cuerda. O Hotel Masi está aí desde antes de nacer Ángel García Seoane. E cando ven un señor e o compra para seguir con hotel, bueno, pois o plan, se quere construir, lle manda ir 20 metros atrás. E o que se fai é regularizar
o plan lle respeto o volumen que ten. Ese volumen hai que leválo para a parte de atrás, pero ten que deixar casi toda a finca libre. Para uso e disfrute de ordenanza, claro. O libro, todos os libros, nós facemos publicacións a montós para informar a xente. O bloque non fai. Solo fan con esas fotos que poñen os candidatos e tamén a veces pagado como lle cadra, non? Habría moito que falar no goberno de ir a Xunta, non? Habría moito que falar de Dios. Do goberno do bipartito estamos falando. Sí, de ir a Perillo, en a fábrica recién inaugurada, cun suelo maravilloso, encher de moqueta toda a fábrica, 3 millóns das antiguas pesetas en moqueta. No suelo da fábrica. Era para a inauguración. Sí, era para un tema de televisión, non sei que, e resulta que había 20 puestos e había 4 puestos solos de 4 amiguetes. Sí, habría moito que falar de... Pero pasa que eu sí que podo falar. Que ten constructores de cabeceira. Os libros son para informar. Este libro é historia que non coñecen e que os difamantes, pois eso, cando dicen, no, prevaricou. No, que a xente sepa por que prevariquei. Non por roubar, non por asaltar a nadie, non? Como fan outros das mesmas cordas dos que están a falar. A Radio Municipal solo falo un día a semana, media hora. Estou ali para que calquera que me queira chamar, poida falar comigo en directo. Debe ser a única emisora pública donde un alcalde se pon ali a peito descuberto a que salga para dicirlle o que pensa e tal. Solo os xoves... E a oposición? Calquera pode chamar, calquera pode facelo. No, digo, se a oposición pode hacer o mismo. A oposición está nos plenos e fai o seu traballo nos plenos. Pero los plenos los convocas pocas veces. Pero los plenos los convocas pocas veces, porque una queja cae allí, que no hay plenos porque no tienes nada que dar a los plenos. É de coña, porque ademais... No me insultes, o sea, yo... No, de coña, no, aquí insulto no sobreactuemos. Isto é o que fan no pleno. Tanto o PSOE como... Está insultando, cando lles digo o que lles doi, non? A Radio Municipal é a única radio que transmite pero en puede directo. Ir la oposición a hablar, fai favor, hombre, fai favor. ¿Puede ir la oposición o no puede? E dicen cada bobería que manda truco. Claro, entonces ese es el problema. Déxame acabar, hombre, déxame acabar. A ver, remate, alcalde. É a única emisora que se transmite en directos plenos en directo ás casas. A única, non? E que, por tanto, decía Carlos Emerich que ten constructores de cabeceira. O Concello de Oleiros, que sempre construen os mesmos. No, pero vamos a ver. Construyen Oleiros montós de empresas. En Oleiros hai mira que non se fixeron montós de urbanizacións, 31 urbanización. A mitad das urbanizacións fixes o Concello. O Concello polo sistema de cooperación. E as outras fanas os que son donos dos suelos. Agora se dice, no, que Manolo Jove está facendo o campo de gol. Mentira. Manolo Jove comproulle a familia dos condes de non sei que, e es comprou a propiedade. Pero que o terreno son 1.100.000 metros cuadrados e ten 67 propietarios. 67 propietarios. Por tanto, é que se minte bellacamente e sacan, cando sacan o tema do hotel Emasi, non, porque a familia de Collazo, que ten? Si Collazo Mato non ten nada que ver aí. Pero dicen, no, es que es primo de Collazo Mato. A ver, me falta, es que llevamos casi una hora ya con el alcalde y quería escuchar por lo menos a Tuco, que compartió ayuntamiento con nuestro invitado de esta noche, así que me gustaría escuchar algo. Concello e goberno. Bueno, efectivamente, goberno. Un segundo tenente alcalde. Sí, bueno, evidentemente Gelo é unha persoa peculiar, só hai que velo, non? Escoitalo hoxe, non? Bueno, ti tamén eres bastante peculiar. Sí, seguro. Eu creo que, bueno, ser peculiar está ben, non? Sí, por eso. É incluso divertido. Sempre... Singular. Sí, Singular, non divertido. Bueno, non, divertido tamén, non. Bueno, pois peculiar ou singular, pero é divertido. É divertido sempre que un non o sufra na oposición no pleno. Entonces deixa de ser divertido. Porque nós que apoiamos o plan de urbanismo, o votamos, sacou adiante cos votos socialistas, co meu voto, o plan de urbanismo, porque o urbanismo de Oleiros é un excelente urbanismo, aínda que se mira con lupa, pois ten algún defecto, como é lóxico, ten problemas, algunhas posicións, eu creo que benefician a algunha xente e perxudican a outra de maneira a veces pouco explicable, pero en todo caso o urbanismo de Oleiros é un urbanismo excelente. O Concello de Oleiros é un concello ben xestionado en líneas xerais. Nós, os socialistas, e tamén Esquerda Galega, por certo, cando eu era militante Esquerda Galega nos anos 80, sempre foron as minorías que apoyaron a Gelo cando non tuvo maioría absoluta. A ver, está a punto de chegar un pero. Que chegue xa o pero, por favor. É moi importante saberlo, non? O problema de Gelo para min é o seu modelo político de Fidel Castro, non? Non tanto a persona de Fidel, como o modelo de Cuba, non?
ese modelo... Cuba non é un país democrático, xa sei que Gelo isto lle enfada moito, pero non é un país democrático, un país onde non hai oposición, é perseguida, é encarcelada, é escarnecida, solo hai 2 periódicos, o Granma e o Xuventud Rebelde, non hai libertade de prensa, etc. Un país empobrecido, en gran medida polo réxime, en certa parte polos propios Estados Unidos. O problema é o modelo de Gelo. Gelo é un goberno ao Concello con estas virtudes que eu dixen, pero a súa actitude é unha actitude pouco democrática. Efectivamente, ele está na radio unha vez a semana, en fío aberto, pero a oposición nunca está. É máis, eu fui unha vez a radio sendo concelleiro, naquel momento non estaba no goberno, fixera un viaxe a Puerto Rico, onde teño familia, por certo, familia exiliada, non son fillo dun franquista, como se dixo en Radio Oleiros, podía serlo, non pasaba nada de ser socialista, non, son fillo e neto e bisneto de xente represaliada. Pero un día se dixo en Radio Oleiros, se me difamou a min, a Luis Vázquez, que fillo dun emigrante en Alemania, xente pobre, ben, non, pero quero decir isto, porque o problema de Gelo é a hixiene democrática, a ausencia de democracia máis alá, obviamente, das normas constitucionais, a non utilización da radio, a non participación nos tribunais da oposición, nos tribunais de contratación, a non participación nas contratacións, todo se lo guise se lo come. Falta de democracia, observa Tuco. Podía preguntar primeiro, vostede cree que Fidel Castro é un demócrata? Eu creo que Fidel Castro é un estadista. Pero non é demócrata. Estadista que está gobernando nun país cunha situación singular que ten ese país. Nunca lle perdonaron que ali, nas beiras, a 90 kilómetros de Estados Unidos, pois pasara o que pasou naquele momento, non, a guerra dos misiles, e ser un grano aínda hoxe nas portas de Estados Unidos. Cando Estados Unidos entrou a bombardear, ir a Siria, todo o mundo fai o que lle dá gana, non? Eso non é antidemócrata. Pero, bueno, Oleiros non é La Habana, non? O sea, Oleiros non é Cuba. Bueno, pero mira, é que lle contesto rápido. O modelo de Oleiros está aí, é o que ven os veciños de Oleiros. Ese é o modelo, como el dice, de Gelo e la alternativa. Eu son o director do grupo. Pero vostede cree que un demócrata... No, eu lle pregunto, lle volvo a pregunta. Ese modelo vale para Galicia? Vale para España, sí ou non? Pero contésteme, non. O modelo de Oleiros non vale. Vostede, por eso xa sei que non vale, por eso non facedes por aí. Vostede considérase a si mesmo un demócrata? Eu son un demócrata total. Que iso non ten nada que ver con pensar como penso. Unha persona pode ter, cada persona ten que ter unha forma de ver a sociedade, un pensamento, unhas creencias. Bueno, pois eu teño unha forma determinada, non? Eu tuve moi boa base porque tuve uns pais honrados, non? Polas dúas ramas, a tumba de meu pai pon, aquí yace un hombre honrado. É o único cementerio que pon eso. Aquí yace non hai crucifijo ni nada. Eu son un home honrado. Por tanto, o modelo de Oleiros está aí. Non se pode exportar porque había que ter a xente que hai en Oleiros, porque a xente de Oleiros non son eu. A xente de Oleiros son o movimento veciñal. Nós ahora mismo acabamos de ser elexidos por 1.100 e pico personas, casi 1.200. Aquí o PSOE na Coruña foi elexido por 400, unha cidade con 250.000 habitantes, e resulta que para elegir unha persona, claro, é que outro municipio, Carballo, que lle toca o bloque, non? Tamén na zona de Carballo, o PSOE. Bueno, pois en Carballo o PSOE sale elegido un por 14 votos e outro por 13. Como un partido socialista, por exemplo, pode ter 17 personas, para que fan unhas primarias? Que se xenten nun bar e tomen unha copa e que discutan, pasa que é tremendo. Todos queren ir á alcaldía, todos queren o poder. Entonces, tanto da que sean 4 como 6 como 10. Pero poder... Eu sí, hombre, pero para o vendo pouco. Eu non me oculto, sí, hombre, xo demostrei. Oiches, ti tes que demostrarlo e xo demostrei. Sí, sí, sí. Ti tes que demostrarlo. Moitas cousas, pero non quero discutir. No, pero ti tes que demostrarlo e xo demostrei. Non quero discutir. Por tanto, eu non me teño que ocultar de nada ni de nadie. Alcalde, xa para rematar, mira, o modelo de Gelo viñeron da Universidade de Helsinki, da Universidade de Deusto, da Carlos III de Madrid, da Universidade de Bolonia e na de Tieste. Viñeron a facer traballos sobre como funciona o día. A ver, no, pero espera, es que si no Gonzalo me... Pero non como funciona a ver, por favor. Gonzalo Trenor, pero de verdad, medio segundo. No, sí, brevísimo, porque a mí me gusta que Gelo presuma de político. Lo que no me gusta son los políticos profesionales. Además, creo que la gente que tenemos, pues, no sé, casi tantos años como los que lleva Gelo, o un poquito más, de los que lleva Gelo gobernando, el señor García Seoane, perdona. Chámame Gelo, que está reservado aos amigos. En Oleiros,
Pero, claro, es un modelo de hacer política, primero, que busca la confrontación. Aquí lo hemos visto, que lo ha llamado difamador, ha dicho que la oposición va a la radio a decir tonterías. La oposición va a hacer su trabajo, que es oponerse al gobierno, controlarlo y instarlo a hacer las cosas que no hace y que tal. No es hacer tonterías. Y cuando rompemos ya esa barrera y difamamos, insultamos, acosamos a la oposición, tremenda. Cuando tenemos un control absoluto de los funcionarios, eso no es muy democrático. Cuando tenemos una radio donde solo podemos hablar nosotros, eso no es muy democrático. Cuando difundimos un libro, cuando publicamos un libro y se lo repetimos... Venga, pues completamos contigo, Ernesto. Última frase, que conteste el alcalde. Venga, ya está. Una persona, yo por ejemplo, que jamás defendí ninguna dictadura y es verdad que todo lo de la Guerra Fría me queda un poco atrás, pero me parece vergonzoso que alguien pueda defender aquí a un señor que metió a la oposición en la cárcel, un régimen que no permite que haya libertad de prensa, que creó los campos de trabajo donde metió a toda la oposición, donde metió a los gays, donde metió a los enfermos de SIDA. Gonzalo, que visitó Manuel Fraga, ¿eh? Lo visitó y me parece fabuloso que lo haya visitado. Aún así, me parece fabuloso y habrá que visitarlo y habrá que hacer todo eso. Ahora, no lo tiene de cabecera, ni le dedica homenajes, ni dedica las calles. El debate de Jalú me hace cierta gracia, Gonzalo, que veréis vosotros de los medios públicos en el momento en el que estáis gobernando este país, con los medios públicos, con los medios públicos. No voy a entrar contigo en este debate. No voy a entrar contigo porque no merece la pena entrar a debatir este tema, ni contigo ni con nadie del Partido Popular, o sea, está clarísimo, ¿no? Pero dicho eso, Gelo, yo la impresión que me levo hoxe é que, utilizo para ben e para mal, é que vostede é un alcalde tremendamente populista, non? Esa está pregunta, creo. Sí, queda preguntas. O sea, me piden brevedade. Non, brevedade. Popular non son. Alcalde popular non son. Sí, o eres, porque... No, digo votos. Popular non do PP, que decir, claro. Digo, Partido Popular non son. Non son populistas, son unha persona do pueblo, son unha persona de cercanía. A mí me gusta a cercanía ca xente, falar ca xente cos problemas. De feito, eu recibo a todo mundo. Eu vou polos camiños, polas corredores, e a mí me conoce todo o mundo en Oleiros. Por tanto, aí sí que son unha persona popular no sentido sano da palabra. Non do PP. Respecto ao control de funcionarios, isto é unha ofensa tremenda a unha plantilla que hai que debe ser a única de España que non entrou enchufada. Oleiros ten 300 traballadores. Oleiros ten 300... Hablas con un funcionario de Oleiros y te lo dice. Por favor. Es que es alucinante. Por funcionarios que falas, xa sei con quen falas. Ah, sí? ¿Con quién? ¿Con los que tienes en la lista negra? No, hombre, con esa que tienes... A ver, dilo. Veña, un respeto a oposición. Gonzalo, veña, deixa que remate o alcalde. Tens que ainda crecer, para estar a miña altura, coño. Eu son político de verdade, ti eres un aspirante. Ah, sí? Sí, eu son desos que dices ti, profesional, desenrola a teoría, veña, siga. Sigue desenrolando a teoría, siga. Hombre, mira. Pinto y toano, sabes tocar xa. Pero que hasta as quenfiches, como era iso. Alcalde, remate. Eu tonterías nas contesto. Isto é o que pulula nos partidos. Esta é xente que pulula nos partidos e que, por tanto, así vai o país. Unha última cuestión, alcalde. Estamos... Sí, pensei que se rematara. Non podo deixar isto. Hai funcionarios de Ceuta, de Girona, de Castellón, de Oviedo, do País Vasco, de Bilbao, de Ourense, varios, moitísimos, de Pontevedra, que viñeron a oposición a Oleiros e ganaron, a pulso, se la ganaron a pulso, sin enchufes, sin venir nadie a decirle, entra tú, de Santiago, de montón de sitios. E iso é unha infamia falar que os funcionarios de Oleiros son... Por eso o meu traballo rinde tanto, porque teño unha tan boa plantilla, que eles son parte do éxito de Oleiros, cos bollendo de Bueno, hai unha cousa... E logo para cerrar, eu nin co PSOE, nin co PP, a Televisión Galega nunca vou. Nunca me chamaron, mira que hai noticias de Oleiros. Nunca invitaron a Galega? Mira que hai cousas en Oleiros. Sempre veñen a sacar así a merda que eles entenden que merda, que non hai merda en Oleiros, pero veñen a sacar así carralladiñas pequenas. Bueno, pois visitas de xornalistas sí que me consta que ten, de xente de periódicos moi importantes que lles chama a atención un pouco o modelo de Oleiros, o alcalde de Oleiros, que teñen escrito en periódicos con moitísima tirada, bueno, pois como funciona este concello da provincia da Coruña. Xa para rematar, enseguida vamos falar deso que acontecía en Madrid, esa morte dun seguidor do Deportivo da Coruña. Por certo, los Riazor Blues despliegan normalmente, me corregirá Fran si me equivoco, unha gran pancarta do Che cando se xuntan nas gradas, non é así? Que lle parece a vostede? Bueno, a mí me parece que a imaxe do Che hai tanta xente no mundo que a malutiliza, que é tremendo, pero claro, eu non son ninguén, nin creo que nadie teña... Hai moita xente que malutiliza a imaxe do Che. Hai xente que malutiliza, despois hai moita xente que a utiliza ben,
toda esta xente que está sufrindo por Latinoamérica, pola India, por África, que os ves pero xente que loita, non, para salir da situación de miseria que teñen os países, de sacar o opresor de encima. Pero despois hai quen usa a camisa do Che, bueno, pois, sin ter que usala. É lamentable, pero é así. Ángel García Seoane, no, que elevamos de verdad, o sea... Que hay muchos del PP que dicen que la estatua del Che se parece mucho a José María Aznar en Nirvana. Bueno, eu teño que decir que pero paso de verdad, todos que os días para levar os nenos pola estatua do Che. Ángel García Seoane, de verdad, moitísimas gracias por acompañarnos esta noite, por deixarse someter a este terceiro grado, con algún fuego hostil incluso, así que moitísimas gracias, de verdad, moitísimas gracias, de verdad, por esta visita que esperamos que non sexa a última. Graciñas. Imos facer unha pequena pausa de publicidade, seguida voltamos para falar da que a nova das últimas horas, esa morte dun seguidor do Deportivo de La Coruña.